O Tribunal Supremo dá razón a Manuel Ruiz na súa demanda contra a Xunta Electoral, que o sancionara con 600 euros tras unha demanda do BNG. A Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Supremo ven de editar sentenza en relación ao recurso interposto por Manuel Ruiz contra o acordo da Xunta Electoral Central do 29 de outubro de 2015, no que se lle sancionaba cunha multa de 300 euros. Compre lembrar que o bloque nacionalista de Ribeira denunciar en abril do 2015 o alcalde a raíz da celebración dun ato da presentación da Feira de Educación que a suizo deste partido constituía unha campaña de logros a pouco máis dun mes das eleccións municipais. Nun primeiro momento, Ruiz Rivas foi sancionado con 600 euros que foron rebaixados á metade pola xunta electoral central. Agora, tra o recurso contencioso administrativo interposto 4 de xaneiro de 2016 por Manuel Ruiz, a título particular, o Tribunal Supremo vende dar a razón ao demandante e anular a resolución da xunta electoral central por ser contraria a dereito. A sentenza inclúe a imposición de costas á parte demandada a xunta electoral central.